O Concello Noiés procedeu onte pola noite ao acendido do alumeado de Nadal. Foi un acto simbólico que tiña lugar no renovado palco da música da Alameda. Nel tomaron parte varios membros do equipo de goberno, co seu alcalde á cabeza, Santiago Freire. En el estiveron tamén acompañados por usuarios da Asociación Misela. Todavía non está rematado todos os puntos que temos previstos iluminar, que todavía van a continuar cos traballos nos vindeiros días, e sobre todo na zona de Labarta, que este ano como elemento novedoso se van a poñer dúas árbores de 5 metros no paseo de Labarta, e que o remate dos traballos de iluminación quedarán listos nos vindeiros días, a ver se podemos telos listos xa para esta ponte. O Concello responde así un ano máis á demanda de comerciantes e hostaleiros, así como tamén os veciños en xeral, deixando as principais rúas e prazas totalmente engalanadas e cheas de luz, cunha decoración propia destas datas de Nadal, que axuda a dar un maior realce e mellorar a imaxe da vila. Ademais do novo alumeado na Casa Consistorial en a Alameda, dá gusto tamén percorrer estes días as rúas do casco antigo, por zonas como as prazas do Tapal ou da Constitución, a zona do Curro ou o Cantón, entre outras. E que non se moleste Abel Caballero, que fomos pioneiros na instalación do globo na Praza do Tapal o ano pasado, e este ano, pois, Abel Caballero, dende Vigo, copiounos a idea, co cual demostra que o Concello de Noia tamén é pioneiro en determinados aspectos da decoración e da iluminación navideña.